Competicións ilegais, trompos, derrapes e moito ruído. Isto é o que levan padecendo dende hai tempo veciños de Poio, que denuncian estar fartos da temeridade de algúns conductores que fan quedadas na zona durante a noite. Precisamente, un destes veciños denunciou na policía local un episodio diante da súa casa. Despois de escoitar sons de derrapaxe e unha colisión, asomouse á ventá e viu un coche branco circulando en sentido contrario pola rotonda. Non é o único afectado. A principios do mes de novembro, outra veciña denunciou tamén as competicións ilegais. Mira, se não parece com ruído ahora, eu vou chamar a polícia, hein? Isso não são horas de estar fazendo esses escândalos aqui na calle, hein? Unha fartura que mesmo a levou a enfrontarse cunha conductora dende o seu balcón. Deja de hacer fotos. Não estou gravando porque vou mandar a Guardia Civil. Date por segura, bonita. Date por segura. Ya nos estamos yendo, ¿eh? Vale, pero se faz escândalo com os coches, vou chamar a Guardia Civil, porque isso já está bem já. Todas as noites igual, me dá igual. Episodios de tensión que fan que os veciños non teman só pola seguridade viaria, senón tamén polas posibles represalias. Fíxense ben nestes coches, porque a policía local xa iniciou unha investigación e solicita colaboración cidadá para dar cos responsables. Claro, pero o que teñen que saber todas estas persoas, Bernardo, a que se expoñen? Pois non só se consideran unha infracción administrativa, senón tamén son un delito contra a seguridade viaria. A ter en conta, tanto participar como organizar carreiras de coches non autorizadas é unha actividade extremadamente perigosa con duras consecuencias legais que van moito máis alá dunha simple multa de tráfico. Atendan. Sancións económicas poden ir dos 3.000 euros en adiante ata cantidades moito máis superiores dependendo da gravidade e de se hai delito ou non. Puntos do carné, retirada de ata 6 puntos ou máis, suspensión ou revocación temporal dese permiso, do permiso de conducir. Delito penal, se hai un accidente ou danos graves, pode ser un delito contra a seguridade viaria con penas de prisión ou traballos comunitarios. Máis consecuencias, incautación do vehículo. O coche pode ser incautado ou posiblemente destruído. As carreiras ilegais que se celebran na rúa considéranse delito contra a seguridade viaria, especialmente se hai alteración da vía pública, velocidade excesiva ou risco para terceiros. Eses veciños de Poio que escoitábamos, o certo é que xa non poden máis e temen que, aínda que soe a frase feita é unha realidade, que calquera día haxa unha desgraza, Alba. Sí, Bernardo, porque circulan en sentido contrario facendo manobras e xa vedes que estamos a escasos metros da zona residencial. Teño por aquí a un dos veciños, el vive moi pretiño desta estrada, prefiren non dar a cara por medo a esas represalias, pero bueno, hoxe van a atendernos aquí no termómetro. Moi bo día. Como estades a vivir todo esto? Bueno, pues desde hace muchos años los vecinos vivimos con miedo, pero con miedo a que haya un accidente grave, de que lleven a alguna persona por delante o incluso ellos mismos haya un golpe muy grande entre ellos. Y bueno, yo por ejemplo, como llevo viviendo aquí en este edificio bastante tiempo, e incluso en mi edificio ya se empotró un coche, que en una de esos trompos ya se empotró un coche. Entonces, claro, tenemos miedo de que vuelva a pasar al final. Claro, que como son as noites, non? Que temes cando escoitas o primeiro acelerón? Pues realmente lo que temo con el cuando escucho acelerón es, primero es eso, un accidente. Mi edificio, como son de noche, claro, es raro que haya gente, ¿no? Entonces lo que pienso es edificio, cualquier mobiliario urbano, incluso el conductor que se pueda matar porque puede chocar y se mata. Claro, porque, bueno, estamos a ver onde se producen os feitos, fan, bueno, calquer tipo de manobra, incluso circulan en dirección contraria, non? Sí, o sea, por norma general vienen en sentido de la marcha, trompean y salen, pero sí, a veces, mira, ahora mismo, mira, acaba de, ese sonido fue, es que hay mucho tráfico y los trompos, aunque generalmente son de noche, en verano son también por la tarde, o sea, vienen, es una rotonda que además es una carretera que es bastante recta y desde lejos se puede ver si vienen coches o no, y es cuando aprovechan y cogen velocidad. Por eso pedimos que la solución más eficaz sería elevar estos dos pasos de peatones, pero ahora, por motivos de unas obras que están cometiendo en la avenida de la Barca, pues una de dos, o que pongan cámaras de disuasión o que pongan unas gomas de estas, unos resaltos de manera provisional. Pero es que les da igual por eso, o sea, tienen que hacer algo <clears throat> rápido. Sí, porque xa non podedes máis, non? Es que son todos los días. Ya <clears throat> cuando nos quejamos sobre esto, cuando ponemos denuncias y tal, es que ya decimos los vecinos, decimos lo mismo, más de lo mismo. Entonces... Pois moitas gracias, agardamos que se solucione pronto esta situación. Compañeiros, xa escoitabades a voz deste veciño que fala en nome de todos os que viven aquí pretiño desta estrada, que en cada noite convírtese pois nun terreo de carreras ilegais.